Aquí, neste río, naceu o barrio da Praia Xardín. O Pozo Negro era unha zona da Ponte Goiáns. Para chegar desde a Ponte Goiáns ao Pozo Negro pasaban polos muiños a bañarse, a disfrutar nos veráns. Nos anos 60 chegou un cura a Boiro que dixo que unha zona tan bonita non podía chamarse Pozo Negro, que había que chamarlle Praia Xardín. Praia Xardín foise desenvolvendo como barrio, como zona urbana, foronse construindo casas, foronse construindo tiendas, foronse construindo negocios. Sin embargo, a ese barrio faltáballe algo que unira a xente, que tuvera, un elemento de cohesión social. Eso é unha festa. A festa que inventamos fai 8 anos foi un entroido tradicional que se chama Enterro da Cunca, que sirve para que a xente se sinta máis de aquí, para que a xente organice cousas colectivamente e para que a xente sinta esa vida comunitaria que ten calquer barrio.